E agora, por favor, que suban as representantes do grupo de segundo de bacharelato A para dar o seu discurso de agradecemento. Gracias. Bueno, boas tardes a todos. Acá Chula representando o segundo A. E antes de empezar, queremos aclarar que imos dicir algunhas bromas que entenderán os rapaces e que non haberá despois posto de preguntas porque a mellor non son de agrado de alguén. Bueno, pero nada grave. Bueno, antes de nada, gustaríame que observasedes os guapos que estamos. A ver, que vos tamén estades moi ben, pero xa que estamos nós aquí, pues bueno. Decir que pasamos por moitos momentos aguantándonos uns aos outros sen matarnos, e quedase corto decir isto, aínda que aquí seguimos todos. Temos que recordar dende que empezamos esta aventura catastrófica, por non dicir outra cousa, os cambios de clase, que si peleas, que si berridos, cantar, bailar, o pavo en general, va. Sí, e tamén lle damos gracias ao COVID-19 porque sin el moitos daqui non estaríamos xa aquí graduándonos con todo limpo. Levaremos con nós a moitos profesores, a algúns con máis cariño que a outros, pero bueno, iso é en todos lados. E vai a gusto de cada un. E recordaremos entrar na clase e ver aí os nidiños dos paxariños, nada máis entrar. E esperemos que agora mesmo non vos estedes aburrindo e non estedes na inopia como a Javi cando casi perde o bus na BAU. Pero máis importante non son as lágrimas que botamos por separarnos, senón porque non puidamos ir a Mallorca, que dentro do malo creo que para algúns o mellor ainda foi un alivio porque sabías como chegarían. Pero que conste que nos queremos moito, só que a ver, a festa é festa. Eses míticos viernes na Estrella, nos que algúns triunfaban e outros iban de tranquis, entre comillas, porque eso nunca acababa ben, todos o sabemos. Pero bueno, que sempre sigue por quedar ben. E sabemos que moitos non nos soportamos, que tivemos os nosos rifirrafes, pero hai que admitir que nos gusta discutir e hai que aguantar que a vida é dura e... É dura, claro, é dura. Bueno, queremos rematar este fantástico discurso que ben sabemos que o pasastes ben, dándolle as gracias a Leti por todos os esforzos postos en nós neste manicomio, polas bromas que nos faz, as videoconferencias e, por suposto, os vaciles e cachondeos. E que non falten as grazas á nosa titora, que con diferencia sempre estivo aí, preocupándose por nós, axudándonos e aconsellándonos. Tamén molas damos a todos vós, xa que no fondo foron 2 anos cheos de risa, pero sobre todo as nosas chulas por facéndolo máis ameno por estar sempre aí. Con isto rematamos o noso discurso, espero que non fose moi engorroso e lle diades os cantos aplausos que non costa nada e quedades ben. Moitas gracias.